Florencio Delgado Burrerán foi un poeta de aquí de Valdeorras que sempre estuvo moi apegado tanto ao agro como a terra e a contorna donde el viviu, tamén ao viño. De algunha forma soupo trasladar aos seus lectores as grandezas da nosa comarca, e dentro desas grandezas, pois, punto importante foi o mundo do viño. Parece que cando leemos os poemas que nos estamos recordando ahora mismo as variedades de uva que temos aquí, xa que nombra as principales variedades desde fai moito tempo e que siguen a día de hoxe existindo como variedades principales na denominación de orixen de Valdeorras. Nombra a Godello que prácticamente era unha uva daquela que prácticamente non existía en moi poucas cepas daquela e que por sorte fomos capaces de recuperala e que hoxe é a uva predominante na denominación de orixen, pois daquela xa nombraba. A Mencía, a nosa tinta de toda a vida, a María Ordoña ou Merenzao, que tamén lle chamamos por aquí, tamén a nombra, a Garnacha. A Viura é unha variedade que sí que xa prácticamente desapareceu e non figura, pero sí que todas as outras, o Brancellao, o Caíño, daquela non había unha denominación de orixe, agora sí que hai, e todos eses ben faceres daqueles tempos, pois están recollidos nunha normativa que nos sentimos orgullosos de tela, de pertenecer a eles. Creo que todos os organismos ou as entidades que formamos parte de Valdeorras debemos, pois, de algunha forma, manter vivo a obra e as experiencias de Florencio para que se transmitan ás futuras xeneracións.